señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7:05 da tarde, estamos no Voltas co Prato a Televisión de Galicia cociñando en directo como cada tarde. Si é luns, tocaba volver a cociñar, así que aquí estamos nós para darvos as mellores receitas que hai en toda Galicia e en todo o mundo inteiro, porque sabedes que somos o único ou dos únicos programas que hai en directo da cociña, por iso pasan cousas. Así que, como queremos que pasen cousas, queremos que nos sigades tamén no Instagram, @voltascoprato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, vou cambiar de cámara en 3, 2, 1, cambio de cámara. Aí. Vamos chamar aos nosos cociñeiros, vamos recibir cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Pois aquí están Xulio Mato e Begoña Vázquez, que teñen moi complicado superar a miña degustación gastronómica desta fin de semana. Bueno, Moi difícil, tonterías. porque comí moi ben, Bueno, comeche pan. Pan é o que menos comín, a verdade. Bueno. Masas, sí. Masas. Pan é o que menos comín. Pero sabes que eso se chama así, non? Sí, bueno, Vale, sí, vale. sí. Pero que conste que, mira, unha cousa que me sorprendeu dos italianos é que o pan non é moi bo, está un pouco soso, Non lle bota moito sal ao Que é pan. un sibarita do pan. Claro, claro. Bueno, gustame moito. Pan. Panorras, que Que sí. vamos facer? Pero o mellor pan é o galego. Ai, mira, temos... Ah, por certo, temos acuses de recibo, Sí. Temos acuses de recibo, mandamoslle un bico a Esteria Conchita de Andorra que nos ven todas as tardes, e vamos a dar un aplauso enorme a estas pedazo dúas molleratas. E a... de Andorra, La bella. E a Marcos do Barco, que tamén nos sigue, así que outro aplauso para Marcos do Barco, que tamén nos ve todas as tardes na Marcos do televisión. Barco, que é teu amigo. É teu amigo? Claro. Ah, non sabía. Sí, é meu amigo. Pero termo que... Que o operaron. Operaron? Sí. Pero está ben. Só teño amigos cociñeiros, normalmente. Pero está ben. Non me relaciono con outra xente. Pero está ben. Sí, está ben. Si está ben, que falei antes con él. Bueno, vale, pero é que... Me he hecho un pouco tontito. No, é que operaron. Pero estará ben, o rapaz. Sí, ¿no? que está ben. No, que teu. Vamos cociñar, a ver que nos trae. Toñita de Abegondo. Hola, son Toñita, veño de Abegondo. A min encanta o chourizo e veño para que os cociñeiros me dean unha idea nova, porque eu fago con macarrós, xamón serrano, na tortilla, no cocido e incluso tamén bolo preñado. A ver se eles me dan outras ideas con el, porque hai moitas recetas co chourizo. Mando un saúdo para todos os que me coñecen e para a miña familia. ¡Mua! Un aplauso para Toñita de Abegondo. Estaba sonando a música para esa música. Quiere chorizo. Toñita quiere chorizo. Quiere chorizo. Ahí está. Ahí está. Venga. Bueno, Toñita de Abegondo que quere chourizo, así que imos facer un... Como rompatapa. Imos facer un 1, 2, 3, responda outra vez. De Vale. cristal? De que? De chourizos, tipos de chourizos. Tipos de chourizo. No, veña, va. Estou nerviosísima, Estades? Ostras, que nervios. Que Estades? nervios. Tipos de chourizo, empeza Xulio Mato, 3, 2, 1, responda outra vez. Do pincho. Do bravo. Chourizo do bravo. Ceboleiro. Vale, Xulio Mato. Chouriza. Cabaceiro. Cabeceiro. Morcón. Morcón. Criollo. Criollo. Salchichón. Salchichón. Androia. Androlla. Maldita sea. Nada. Perdeu Begoña Vázquez falando de chourizo, increíble. Unha cousa, todo o que este embutido é chourizo. Para mí, Bueno, é a ver, embutido. é embutido. O sea, todo o que este... A ver, chourizo. Pois evidentemente un lomo embuchado non é chourizo. Claro. Que vai dentro E dunha... Androlla tampouco. Pero Androlla, a ver, ten esa base de chourizo e tal, non debería ser, pero... Ten a carne, ten o adobo. Entón, o botelo tamén valería. Tamén. A ver, o botero é o bandullo. Claro, pero é embutido. É unha tripa gorda. Isto falamos de tripa fina. A ver que cociñamos. Tripa fina, Xulio tripa Mato, gorda. que Non cociñas outro tipo para de tripa. Toñita? Pois Culera. mira, eu vou facer un platazo con 2 chourizos. Con dous, Con non máis. dous. Só con 2 vamos facer unha comida para 4 persoas. Vamos vai facer levar? unhas migas. Unhas migas. Unhas migas con chourizo e despois unhos... Bueno, para 4 persoas non, para 3 porque estou vendo que só teño 3 huevos. Vale, por para Entón, tres. Vamos a facer Deixo para che un huevo, teño máis. E vamos vai ir con un hueviño escalfado tamén moi rico. Sí, Está rico, Queres un huevo, sí, O sí. Xulio vai poder para 4 persoas porque Begoña vai ceder Un huevo. amistosamente Quero un máis ovo. huevos. No, como chegame. Xa está. Se non teño que Begoña, facer- ti que vas se non facer? teño que facer pa 5. Deixa de moverte, dime que vas facer. Home, eu teria que dar os huevos a Xulio. A ver. Mira. Porque lle faltaban. A ver, no. Ala, veña. Pois mira, vou facer... É que levo unha vida moi dura. Estou moi dura, estou moi dura. Veña. Mira, unha espetada de chourizo Unha espetada de churi. que vas a alucinar. Porque vamos a facer unha masa así por fora, con millo doce,
e pois unha fariña, como se fora unha tempura, pero un poquinho máis grosiña. Vale. Con gabardina. É unha mayonesa de ovo frito. Oh, que rico, Moi light. Moi light. Moi light. O sea, Que máis? E que máis? Esa pataca? Que máis? unha flor de pataca. Perfecto. Teño demasiadas Que elaboracións. bonito. Pois xe, sí. estou Vouche orgulloso, dedicar a ti a estou flor. Pois, señoras, señores, xa sei que queredes saber que cociñamos ou como vai o cociñado, tedes que esperar 30 segundos, marchamos 30 segundos nada máis, un anuncio, publicidade, e a volta, cociñamos na volta a escoprato. Veña, e imos con Begoña. Agora. Seguimos no voltas co prato e como non xa estamos intentando cociñar con Begoña, que lle falta un coitelo? Faltame un coitelo, sí. Non sei por qué. Tu hecho un anuncio para... Mala sorte. Tu hecho un anuncio para buscar o coitelo. Sí, pero... Sí, é que... Xulio veu sin huevos e eu sin cuchillo. Bueno, a ver, que é importante da túa receita de chourizo? Como non podo espetar aínda, porque non teño coitelo, como van a traer agora, vamos facer a masiña. Vale. Vale. Entonces, unha masiña super sinxela. Vamos a botar fariña. Fariña. Depois vamos a botar... A masa para que é? Porque estás botando millo. Claro, voulle botar millo para que nos quede pois así, jugoso e crocante a mesma vez. Entonces, mira, ves o chourizo? Vamos a cortalo así en 4 partes, vámoslo espetar e depois vámoslo pasar por este rebozado. Chegou o coitelo. Sí, chegou. E ten coitelo, ten 2, a falta dun. Mire, vou facelos á mitad, pero me parece que me vou quedar con... Iba a facelos en 4, pero vou me quedar así inteiro. Entendo que a xente na casa ten que estar un pouco sorprendida porque vamos facer un chourizo espetado en tempura, rebozado, non? Un pouco, poderíamos dicir. É unha cousa diferente. Unha cousa distinta. Distinta. Pero é que esa tempura vai levar millo. Si, xa verás que ben lle queda. Millo de bote, non? Millo de bote, sí. Deste que encontras en cualquier súper. Sí, home, sí. Sabes? Do que lle botan a ensalada no brau. Correcto. Ese. Como me gusta ese millo, está dociño, verdad? Claro, unha maravilla. E aquí vai nos quedar, porque vai nos quedar máis suave o tema do chourizo, meterlle así o pouco ese de millo. Bueno, a xente da casa que nos chame, como sempre, o 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato, xa sabedes que nos podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós, comentarnos algo, se hai algunha receita con chourizo que sexa a vosa favorita, igual non a estamos facendo aquí, pois chamades e contádelo como sempre no Voltas co Prato. E ademais, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra no Voltas co Prato da televisión. Dos chourizos. Exactamente. Mira, vamos a espetar os chourizos así. Aí, viches como fixen, non? Non é moi difícil. Así que... Ostras, a min xurdime unha pregunta nas vacacións. Porque, claro, eu non pude, estando nas vacacións non puiden ver o programa. Sí. Entón, a min xurdime unha pregunta si vos con Rocío sodes así tamén. Como? Quero dicir, claro, yo non. Claro. Refírome. A ver, si a tratades tan mal como a mí. Sabes que eu jueves e viernes non veño, non? É verdade, ti non estabas, é certo. Pero bueno, estuve con Rocío moitas veces... Por eso. Sí. Trátala como me tratas a mí. A ver, máis ou menos, intento tratala un pouco millor. Xa me parecía a mí, Pero a dinámica vai sendo mirme, porque a mí tenme metido algún gol así, ela, Sí. Sí. Ten así xenio. Home, claro que ten xenio. Home, por favor, tamén, eso dá gusto. Eso dá gusto. Home, claro, ter non ter xenio non é nada. Eso non... Bueno, temos un poquinho de levadura de panadeiro que lle botei tamén e ahora auga con gas. Vale. Vale, e o que vamos facer é un tipo de tempura pero un pouquiño máis espesa do que facemos normalmente, vale? Voulle preguntar a Galicia se confía ou non confía nesta tempura, se confía ou non confía en rebozar. Porque igual hai moita xente na casa que está dando así que se está poñendo o entrecello, sabes, así como fruncindo. Mira, a ti gustan os chourizos preñados, os bolos preñados? Sí. Pois este é o mismo. Vale. Solamente que máis sinxelo. En vez de facer unha masa de pan, pois un poquinho máis grosa, o que vamos facer é así. Ves esta masa como queda? Sí. Xa estaría. Ahora deixámola repousar uns 30 minutos, máis ou menos. Si a Galicia... Sempre en neveira. Está en neveira, eh? Si a Galicia lle gusta este tipo de chourizo que fai Begoña, que nos lo faga saber na chamada telefónica, por favor. Xa a festa gastronómica.
Destos, é verdad. Estamos moi faltos de festas gastronómicas. Estamos moi faltos. Non nos están chamando nada, Nada, que os saibades, de festas gastronómicas en Galicia casi ninguna hai, todos os fines de semana, 3 ou 4. Home, festas gastronómicas en Galicia. Alcaldes, alcaldesas, chamádenos. Pego, que vas facer coa pataca? Nada, eso despois. Vale, pois mentras tanto marcho con Julius. Cando queiras. Vamos con Julio Mato, veña. Vente para aquí. Ai, cocheinito. Oh, mirad que ten. Aquí xa ule, Aquí xa ule, Aquí mira. xa ule. E ti dirás, que fas? Fritir chourizo. Que fas? Fritir chourizo. Ostras, que me dis. Mira, e agora que vamos a facer vamos a separar carne por un lado e grasa por outro lado. Mira, aquí temos allo picadiño. Vai botar a grasa aí. E vamos botar aquí toda esta grasa. Eso sí que é sabor. Claro, aquí vamos fritir Eso o pan. non queres prender eso. No, espera un pouquiño, Vas Vamos fritilo- rescatar este que caeu Vas aquí. fritir o pan aí nesa grasilla. Nesa grasilla vamos fritir o pan e vamos reservar aquí a carne, vale? Xa o temos. Espectacular isto, Déxame que limpo Facer un pouco pan aquí. con allo e con Claro, que pan con allo, grasilla. que podía sair mal? Nada. Nada. Mira, E con aquí ahora grasilla temos de a ti chorizo. la ves con restos, pero con moi pouquiña grasa, vale? Sí. Entón vamos a empezar a Pero esa traballar. grasa silve, claro, para darlle máis sabor. Claro, aí xa temos o sabor do chourizo e onde vamos a pochar esta verdura. Vale, temos unha cebola, un trozo de pimento verde e un trozo de pimento vermello. Vale, e agora 3 tomates que vamos a ir picando tamén. Entón, tan pronto empeza a dorar un poquinho allo. Entón van ser unhas migas, pero como van levar verdura, van ser un pouco máis suaves, Claro. non van ser tan grasuyentas. Despois de botar toda a grasa aí, Eso vai no chupar o pan. claro, é quen chupa o pan. Usted. Claro, é que ao final... É que... No, pero non se fai tan, non satura Cuidado. tanto. Move un pouco aí. É que, en realidad, hoxe estades xogando, poderíades gañar calquera dos dous. Home, claro, habendo Porque chourizo. chourizo, pan, Pataca, pataca, ovos. ovos. É moi raro que... Bueno, mira, xa temos aí iso fervendo, vamos a botar todo. É moi raro que... Quer dicir, podría gañar calquera. Claro, como Sí, todos os sí. días. Como todos os Bueno, días. todos os días non, porque a veces as Bueno. receitas son, bueno... No, bueno, normalmente... O que, Begoña? No, eu perdo ahora todos os días. Ti vas Eu perder ahora hoxe. estou en modalidad perdedor. Bueno, xa estamos, xa está chorando. Veremos a ver que pasa. Entón, mira, Vamos a... Deixenme chamar a convidada. Sí, pero mentres ven, tapo, vale? Vale, pois... Se vai Xulio haciendo. tapa e nos chamamos a Toñita de Abegondo. Un aplauso para ela. Hola, Toñita. Arrímate aquí. Que tal, como estás? Ben. Benvida, Igualmente. Todo ben? Sí, gracias. A golpe de luns aquí, querías ideas e nós temos ideas todas relacionadas co chourizo. Sí, sí, perfecto. Isto vai así. Xulio, contelle, veña. Hola, Toñita, Xulio. que tal? Benvida. Igualmente, gracias. Mira, vouche facer unhas migas. Sí. Gustan as migas? Sí, sí, sí. Vale, pues vamos a facer unhas migas, además, moi sinxelas, que hai que estar un poquinho pendientes só delas, pero Sí, simplemente porque senón- a grasa do chorizo, allo, miga de pan e un poquinho de agua que vamos a usar Ok. para ir humedecendo, vale? Sí, sí. Mira, aquí teño allo. Sí, o Aquí foi onde sofrito. fritimos o chourizo, vale? Eso ten Ai, un poquinho de grasa. fritíchelo primeiro aquí, Sí, ¿verdad? fritímolo aquí e temos aquí a carne do que fritimos, ves? Sí, sí. E aí a grasa. Entón ahora Moi estamos ben. facendo con moi poquinha grasa, porque vai ser super saudable. Moi ben, Isto. está ben. Vale, entón mira, temos Sí. unha cebola, un trociño de pimento vermello, un trociño de verde e dous Sí. dentes de allo. Sí, E vamos sí. a botar 3 tomates. Ok, Vale, ben. así en trozos tamén tal. Entón vamos a facer unha salsiña con isto. E xa lle botas aquí tamén no sofrito. E despois vamos a botar en unha que este todo pochaño, botamos o chorizo, De entón temos un pochado, guisito, sí. un guisito de Sí, chorizo. sí, sí, está Toñita. ben así, que a min gusta. Hai algo malo que teña esta receita que poidas dicir? Algo malo que ti digas, isto é malo. De momento no, creo que no. Ves unha persoa No. amable, non como a ti. No. Por qué? A ti Acabo de chegar a dixeches ocasión. algo malo, No, dixeches. pero estou preguntando a mí, igual hai algo que non che gusta. No, él estaba deseando que dixeras, non me gusta o Está- tomate. Está ben, porque o sofrito fai no ben, de momento, Vale, leva boa vale, pinta, hai que moitas facelo gracias. así, despois os tomates, coachalos, está ben. Sí, Eu sabrás, creo, queda a mí moi rico chivou isto, moi co pan era da Begondo, que sei que ali o pan é bo. Sí que é. É Por bonazo, iso dixo non? que iba a usar pan da Begondo, non sei se é Bueno, verdade. eu non dixen que era da Begondo. Pero bueno, eso, exactamente. É dun supermercado da Begondo. Vale. Vale, eso, Un eso, supermercado que hai en Abegondo en todos os pueblos de Galicia, non? Ese, Bueno. é o supermercado. Bueno, esta é a receta que trae Xulio, entendo que Sí. che gusta polo que dixeches. Sí, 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 está ben. Pois vamos ver a de Begoña. Veña. Estás a tope co sí. Buenas, que tal? Ben. Guau, Como ollo vas isto. facer? Bueno, Ollo a isto. eu que fixen unhas espetadas de chourizo. Sí. E despois que isto xa se podría facer perfectamente a sartén, a parrilla, Sí, cualquier a cousa. sartén tamén, Así sí, está, a de parrilla. maravilla. Fixeches co aguardente. O sea, fai 2 semanas fixemos Sí. co aguardiente. Buah, Sí, que esa rico. parrilla, Parrilla tamén 3. tan rico, La parrilla sí, pero non tamén. poden estar curados. Ten que ser máis... Ten que estar máis frescos, sí. Están bons. Bueno, este están un non pouco está picantes. tampouco... Ese igual Vale, valería vale, Sí, pa grillas aí e está, poderes. está. Ese vale, ben, vale. está ben. Sí, sí que vale. Bueno, pois o que fixen eu foi unha masilla, como se fora unha tipo tempura. Sí. Pero é moi É máis espesa. Espesa, Claro, é máis espesa. Sí. E
botelle un hormillos. Que vai Sí. ser unha sorpresa. Porque vamos a ver se vai saltar ou non o millo. Igual facemos palomitas. A mellor eso non, porque é bote, non? Igual salta igual, porque ten humedad. Non sei. Por Bueno, que a ver. por que tens que facer couros que saben? Además, É que estaba pensando ahora, digo, sempre te igual salta a salta. ti. separamos, non? Sempre te salta a él. Ve tú, ou que? Sempre te salta a él, Toñita, sempre. Que Ve va? tú, ou que? Pero si nos espera, vente para atrás. Veña, Toñita. meta. Prova, Hai que muller, ter prova. Esto é cociña experimental en directo, señoras e señores. Mira, non Eu pasa vou apartar nada. tamén un Bueno, pouco. no, botademos para atrás porque van a saltar los millos. Atención Penso aos que millos. sí que van a saltar, No, claro que van a saltar. Te va. No, mira, xa non saltan, ala. No, xa non salta. Eu creo que ahora non salta. Baixando temperatura. Bueno, vamos a dar un aplauso a Begoña, mira, que de momento non lle soltou. mira. Saltan máis ao principio, despois xa non. Cañotas. Venga. Nin tan mal, Si está, Mira. si está ela que non o cree. Está ela que non o cree. No, estaba pensando agora, dixen, eu non sei se non saltarán un pouco. Non, porque mira, cando saltan é máis ao principio. Ao principio? Sí, sí. Sí, Pois, despois oito, xa non can- salta máis. Despois xa non pasa nada. Cando faz flocos de millo, ben que saltan, eh? Xa, pero podes das que tapalos. Bueno, vale. É verdad, é verdad, é verdad. Pois, Toñita, que che parece a receita? Pois parecenme ben as dúas. As dúas che gustan? Sí, son as dúas. Esta é máis... Esta nunca a fixen. E as migas, sí. As migas sí, unha vez, pero esta non. É que eu esa creo que Esta non... xa leva outra idea. Eso creo que nunca a fixera nin Begoña, polo que No, parece. sabes o que fixen? Fixena, pero sin os millos. Xa. E hoxe a mañá dixen eu, o millor vai ser botarlle millos. Ah, sin saber se vai a explotar, sabes? Se vai explotar. E agora estaba pensando, dixen, igual explota. verdad. Frito con patatas, huevos, eu sei que hai un montón de recetas aí. Patacas, huevos e chourizo, xe che arranxa a calquer momento. Sí, Eso sí. é así. Toñita, como non te das decidido sobre cal che gusta máis, vou-te mandar pensar. Sí, porque vou esperar despois a probar, que é mellor. Perfecto. Entendes? Moi ben, parece genial. Vale. Pois veña, un aplauso para Toñita Begondo, que está con nas Voltas Compradas a Televisión de Galicia. Un aplauso para ela. Bueno, señoras e señores, hoxe a Candeloria chora, así que segundo o refraneiro popular, o peor do inverno xa vai fora. E para estes días de mal tempo, paciencia e chourizos, que isto é Galicia. Por sorte para nós, esta é a terra da matanza e chourizos, claro. En case cada familia teñen a súa propia receita e por iso todos temos clarísimo cales son os nosos favoritos. E se non tedes, tranquilos todos. Este é o mellor lugar do mundo para ilos mercar. Sexan picantes, doces, ceboleiros, brancos ou de sangue. Levade os que máis vos presten e botadelles o dentro. Con eles, alegramos as lentellas, as merendas dos máis cativos, as tortillas de luns pola noite ou os espertares das 2 da mañá. Sí, confesade que aquí cando hai fame non hai medo. Probad as propostas de Xulia Begoña e contádenos que vos parecen, como sempre, en @voltascoprato. E hai alguén, hoxe aquí, ao que non lle saltan as cousas. Se é Xulio Mato. Estou encantado de estar con él. Ven aquí, que aquí estás a salvo. Sí, Vale, mira, grasiña. Ai, a grasiña. O allo que xa empeza aí a funcionar. Mira, temos o pan, que está, súa amiga, picámola, vale? Ainda se nos vai desfacer máis aí. Que rico, Isto vai chupar toda esta grasiña. que rico. Primeiro vamos a mover así un pouco, para que se enchope un pouco de grasa. E según vayamos vendo que nos queda seca a tixola, Unha cousa, vámonos a humedecer. a miga, Sí. sempre que se fai miga, é así de fácil de facer. Bom, depende, hai quen a fai con grasa, entón vai moi despaciño nunha esquina da cociña e mover. Esta van a ser unhas migas. Esta é máis tranquila. Non teño trampa, Esta é máis tranquilita. E agora que facemos é un poquinho de auga, simplemente vamos a humedecer un pouco. E podes utilizar pan reseso. Sí, claro. Esta é unha receita de aproveitamento. Neste caso usamos un pan fresco porque non tiñamos reseso. Entón agora vamos a baixar o lume e vamos a ir movendo poquinho a pouco para que se nos vaya dobrando e desfacendo. Eu viña coa idea destes días na bela Italia de facer un pouco de dieta. Sí, vale, pois non probes. Viña ca idea. Isto é Galicia, entendes? Xa. Aquí, Sí. os metrosexuales quedan todos en Italia. Sabes que pasa? Está chovendo moito, e claro, cando chove fai frío hai que carga meterlle- calórica. Mira. Carga calórica para E cantar aquí o corpo. temos xa isto, que xa se nos quera agarrar tamén. Non podo estar eu tan... Sí, Entón, o que vamos facer, vamos a meter xa, mira, o tomate troceado e todo o Tomate chourizo chourizo. tamén. Aí está. Entón, agora, remexemos ben. Mira, fixade, vos verduras, o chourizo, Isto é salud, todo salud. os pimentos. Vamos. O allo. Isto é un día de festa, xa case fin de semana. Estamos a luz, pero como se estiveramos a verres, Como se fora fin de semana. Botelle un poquinho de sal e non llevamos a botar máis, pois acaso o chourizo nos contamina moito, vale?
E agora teño que estar pendiente desta tixola e desta outra, para que non se nos queime. Porque o pan ti ben sabes que é moi delicado. Poderás. Pois vou intentar. Ti poderías? Eu sí. Sí. Eu estou con Begoña. Sodes moi graciosos, non? Bueno, temos días. Vou te deixar só. Veña. Vamos con Begoña. Se preciso axuda, chamote. Chama. Begoña está cun chourizo recoberto de tempura con millo. Sí. E está tamén fritindo ovo. O sea, non pode estar, o sea, non hai lugar da terra máis perigoso agora mesmo que este. Ningún, Ninguna gotiña che saltou. Bueno, pero en calquera momento pode saltar. Nada. Por que o metes no vaso batedor? Porque vou facer unha maionesa de ovo frito. Xa cho dixo. Hai que estar atentos. A ver, se a directora me pide que vas facer con tal, non sei que, para Vale. que a xente saiba. Vale, Recordarlle a xente, ti non me... No, eu non te fastidio, Claro. no, o que tú me digas, cañatas. Que vas facer cos ovos? Vou facer unha maionesa de ovo fritido. Moi ben. Pero eso logo. Primeiro vamos facer unha flor de pataca, se me vai dar tempo, non o sabemos. No, porque unha me puxen a fritir isto, empaneime aquí e olvidéme de cortar a patata. Pero como unha flor de patata? Unha flor de pataca, Buah, mira, eso moi fácil. pareceme tan visual. Vamos a botar un poquinho de aceite. A ver, sei que vai ser moi bonito de ver, pero a pregunta é a seguinte. Aí vai. Que vai facer Begoña coa pataca? Unha flor. E vai salir, non o sabemos. Chamade ao 664-483-419. Non sabemos que vai ser, pero que vai facer Begoña coa pataca? Unha flor. Vai ser unha intentar. flor. Vámoslo intentar. Vai intentar. 664-4834-19. 50 euriños en xogo, Chamade, por favor. Cuidado con este artefacto que levo a demo. Esto que é... mira, ves? Isto podría ser perfectamente unha escultura de Michelangelo. Xa estamos. O David de Michelangelo. Ter ganas de probalo, Ves, o que facemos é así, poñer así a pataquiña. Hai botar así... Erso demo. Mima, que mal che fai viaxar, Que cousa, Mira a miña O que fai a xente na cociña. Mira a miña flor de pataca apagada que vai quedar. A ver que obra de arte é máis espectacular, máis increíble, máis... eu que sei. Mira, que fixen? Cal destas obras de arte, Begoña, sería patrimonio da humanidade? Eu creo que o chourizo. O chourizo que fixo Begoña ou a flor de pataca? No, o chourizo. A flor de pataca está aí, bueno. Aí vai. Si tú estuveras facendo, eu can te vería. Sí, digo eu. Mira, que fixen? Cortei moi finiño as láminas de pataca. Pero por que non canta? Non está cantando eso, No, non canta porque esta cociña vai así. Claro. Ten o tope, pero puxo aí a rodas de pataca, pero non van. Malo será. Pero puxo tarde. Xa está con tonterías este rapaz. Non lle digas nada, Non lle digo nada. Mira, vou botar un pouco de orego aquí. Botas un Un pouco pouco de de orego, orego. un pouco de pimentón, un pouco de sal. E o que fixen é cortalas moi finiñas e poñelas na sartén con un pouquiño de aceite. E iso van quedar pegadas. Van quedar, sí. A idea é que A queden idea é pegadas. que queden pegadas. Pero non sabes se che vais a ir. Exacto. Vale. Si non Van sería... quedar pegadas, non creo. A ver, si non sería como cando lle quitas as follas a unha margarita, non? Sí. Quéreme. Vámoslo a intentar. Non me quere. Voulle facer un pouquiño de... Voulle facer un pouquiño de... De que? Non se pode falar contigo. Imos ir a Rodeiro. Josefa, que tal? Boa tarde. Hola, guapos, boa tarde. Que bonito, tal? Como Rodeiro. estás, Josefa? Eu estou moi ben, un tempinho mirando-vos. Ah, sí, me gusta. Hai que estar ao E que vou can. facer eu esa receta da... Vas facer a de Begoña? Do chorizo así, en tempura, sí. Moi ben. Porque me encanta. Que guai, Ves? Que Ves guai. digo, Josefa? Eso, hai que pedir permiso ao Vou médico, facer Josefa? mañá, vou intentar facelo mañá. Pois Moi mira, ben, moi ben. Espera, Josefa, que algo lle está facendo aquí á flor? Que lle faz? Estou facendo, xa que non van a pegar, vou nas pegar ca masiña do chourizo. Ese é o cemento, non a masa. Isto No, sí que é se pegará. feito en directo, Esas que se fritan ben. Vamos a ver se pega. Pero que estás recebando? Estou Recitando? Que lle faz? Que faz aí? Estou alicatando como baño. Alicatando. Alicatando. Está botando pegamento. Exactamente, Pejame está botando o lotite. Bueno, veña, por 50 euriños, Josefa, dinos que fai Begoña coa pataca.
Unha flor, intenta facer unha flor. Intento facer unha flor, moi ben. Un aplauso para Josefa que leva os 50 euros da volta este prato. Moi ben, moi ben. Gracias. Pois, Josefa, mandamos un bico enorme, vale? Igualmente, hasta siempre, que vos beso siempre. Siempre. Gracias. Moitísimas grazas, un bico grande. Chao, Ala, chao. vos. Bueno, aí vai a pataca. Mira que eres, Aí vai a pataca. A pataca desalicatada. Saltaron os alicates todos a pataca. Vou a colocar de tal maneira que non se note. Xa. Tens moito traballo aí, Teño bastante. Vou facer unha mayonesa. Vamos a deixar facendo a mayonesa de ovo frito. E imos con Xulio, que vai moito máis calmado na súa vida. No día de hoy. Bueno, teño momentos, Me gusta asado, frito o sancochao. Alguna vez he sudado muy Que pasada, Que largas son as miñas cancións. Verdad? Bueno, mira, amigas, como Está vai vendo xa. as migas, e mira como están esas Como migas se está xa. empezando a soltarse, algunha xa empeza a dourar. Mira, aquí estou escalfando uns ovos. E esta é o guisiño que xa caso temos, Isto case vamos a aparcar, Recorda ya a xente como escalfas o ovo. Mira, eu poño auga fervendo con un poquinho de sal, vale? E o que fago, para que non nos quede tanta baba callada Non despois por aí, sí. Eso, para que non nos quede... O que facemos é poñemos o ovo nun colador. Vale. Vale, entón mira, este xa vamos sacar, Begoña, que xa o temos. Begoña. Ves, como ten moita menos... Begoña. Que queres que É que faga? estás aquí ao lado. Estaba concentradísima, non me din conta tampouco. Poñemos o ovo nun colador Eso. e agora botámoslo aí con cuidado. Vale. E xa está. É que é complicado con Begoña e... Pero Begoña está traballando, hombre. Pero queres defenderme un pouco, por favor? Pero, escoita, pero eu deféndote cando tes defensa, cando Pero non é tes... que non teña razón, é que non estaba escoitando. Vale. Pois, Non é cousa de- Begoña, non lle fagas tanto ruido ao señor, que ven delicado das vacacións. Unha faltona. Bueno, mira, ves como queda moito menos fío por aí. Sí. Demais, normalmente cando botas o ovo directamente, enchesenos isto de fío. Este xa o retirei eu, ben? E queda o Ti viño. quites os despois, Eso non? é. Moi sobrantes, Sí, vale, eso moi é. sobrantes. Mira, esta vamos a pagar xa, o guisiño, que xa o temos. Xa pode estar boa esa mayonesa que está facendo Begoña. Home, Xa pode estar solo boa. pola corriente que gastou. Sí. Sí, Mira, sí. como sodes, demonios. Ven aquí, por ilusiones. Veña. Por ilusiones. Mira pa aí, ó, pero cada un salche peor, cada un salche Sí, home, peor. sí, vai che boa. Bueno, A ver, ó. é un... Bueno, No, teñen bastante boa pinta, Que sí, amigas, no, ainda Eu son fan. ten que dorar un pouco máis. No, A mí lame gustame moito, moito. amigo. Gústame que Coito unha queden cousa. Con uvas, crocantiñas. gústame con uvas. Coito sin unha uvas. cousa. Sabes que en Florencia tamén estaban xa con troito? Ah, sí, home, claro. Nos tamén. Nos xa poñemos a remollar os cachuchas mañá. Home, non me compares un troido de Berín co de Florencia. Incomparable, Nada que ver. incomparable. Por Dios. Ali só tiñan festa os domingos, creo, os Joder, sábados. claro. Todo o mes, pero os domingos, decía, pero no, moito no, tedes que no. aprender, Bueno, nada. Iba no bus urbano e iba dicindo, de verdad, que iba dicindo a paixán, moito tedes O que aprender. carnaval máis largo do mundo é o de Xinzo. Claro, e se non é, dilo ti. Non, é. Pero e se non Certificado. e se non fose, Se fose, pois sería o de Lazo de Berín. Sí. De Viana do Bolo, de Macedo. Algo fan en Río de Janeiro tamén. Pero eso nada, bailar ali. oiches, non sei se Gracias, Bego. non sei se a receita de Xulio che parece que pode ser gañadora, Bego. Agora estou así, daquela maneira, entón. No, Porque estou moi perdedora. Teño unha xa racha estamos. perdedora. Xa No, pero está- non pasa nada, xa está estou tranquila. chorando. Sí, sí, sí. No, non estou chorando, xa está chorando. Co que lle gusta perder a Begoña, Me encanta, ya. A verdad. É unha Estou, perder. no, perdona, que estou asimilando moi ben, cada vez mellor, ahora estás madurando. No, no, madurando, Xulio, sí. podemos decir que en 900 e pico programas nunca vimos decir nada por perder. No. Nunca. Bueno, mata un can, mira, aquí, chamate mata can. estes ovos que xa estamos escalfados, vamos a botar un poquinho de pimenta tamén, vale? Ai, que Que vai rico. ir moi ben. Vou mirar a miña pataca, vale? Vale, vai. Que estaba moi pendiente. Vai. dela. Cando lle dixemos que non lle gustaba perder, dices como marchou. Sí, va. Marchou xa. Sí, home, sí. Porque é moi competitiva, pero eso é bo, por eso lle vai ben, por eso é boa, Por no eso que é fai, boa, coño. por eso é boa. E leche. Vai, ti vas ben, non? Sí, isto casi está, mira, ves como empeza Rematando as cada vez migas. hai máis dourado. Rematando as migas. Por que é mellor facelo ca miga? Porque senón isto podenos engañar, se metemos la codia, Claro. podenos engañar. Ah, vale, Pero sabes así o que está sabemos torrado. o que está torrado, sabemos que é miga torrada, non é corte. Begoña, ti xa estás, non? Prácticamente. Si, a pataca ao final fritiuse. Tiveche Estou suerte. ben. Claro, quedouche por dicirmo da maionesa. Como vai, como levas, sabes, como faz. A maionesa xa a teño aquí. Vale. Que lle botaches? Faltame triturar un pouquiño máis. Porque non che quería facer máis ruido. Ah, vale. 200 de aceite. O ovo frito. Os dous ovos fritos. Un pouco de sal.
sal e xa está. Teño unha idea. Por que non pegas máis o batedor ao micrófono? E así, Era broma, era broma. está lista, mira. Vamos a deixar a Begoña aquí, imos co Feita. público, imos con Toñito da Begoña. Vamos para lá, veña. Vamos para lá. A ver, hola Toñita, que tal, como Hola, estás? ben. A ver, contame como ves a receita, porque eu... A ver, as dúas receitas son moi chulas, Sí. Son moi chulas. Sabemos que van saber ben. Sí, eu creo que sí, Agora, claro, a ti cal che chista máis? Que... Non sei, eu creo que as dúas, teño que probar, a ver. Ostras, por vas ter que escoller unha, Xa o sei, a ver despois. Igual ahora penso unha e despois é outra. E sabes como pasa? Esa é culpa do padal. Claro. Non vou esperar a probar. Moi ben, pois vamos ver o de Xulio, de Sí, sí, vamos. Veña, vamos para lá, damos un aplauso a Toñita que está con nós, con a volta escobrata de Televisión de Galicia. Imos con Xulio Mato, veña. Aquí de este lado, aquí, por favor. Bueno, Toñita, esto casi está, Está perfecta, así. ¡Ja! Esto casi Aquí está estamos. xa. Vamos allá. Mira, Vamos mira, a sacar mira. este que... Ovos calfado, o guiso, Son de verduras, sanos. esas migas. Eso é o máis sano do plato. Sí. Sí, a verdura, ten moita E a verdura verdura, tamén. A verdura tamén. Mira que A verdura ten dos feita- chorizos e o resto todo verdura. A verdura feita na grasa do chourizo. Oh, que rico, No, o pan se fixo na grasa, este escurrímolo. Pero é logo que aceite lle botaches. Ai, Dios mío. Vamos a ver, acorda. fretímolo o chourizo. Sí. Botamos aquí o aceite e a grasa que onde E o que está. quedou aí, O que quedou aquí era un mínimo. mínimo pa que? Mínimo para poder pochar un pouco. Xa. Bueno, mira, as migas xa están, mira que doradiñas, Sí. Están estupendas, mira, entón vamos poñer. Pois veña, Xulio, mentras... Debaixo, sí, mentras digo como colocas, fago. pregunta de concurso, que cociña Xulio co chourizo? Migas, migas. Ti sábelo, non? Sí, migas. Migas, migas. Como Exacto. dixo, migas, Migas. Migas e xa vale. Migas que- Levamos 50 euros. Aí está, dillo a xente, di. Non é cousa menor, Migas. Dille. Elevades 50 euros. Exactamente. Pois chamade a voltas co prato, ao 664 4834 19 e dicides... Migas. Aí está, moi ben. Migas que sí que é verdad que levan verdura, Bueno, ¿eh? sí. Pero vale decir migas. pero vale decir migas. Ok. Vale decir migas porque temos xa as dixo migas, Toñito. a Claro. verdurita. Espera, vamos a meter esta aquí. Boa pinta, que bo aspecto, E agora Estás vamos a comprobadas. plantar Despois. un ovo encima. Mira Que che parecen? chuladita, ¿eh? Sí. Isto é un... Ai, pois vamos a Esta dar, é como super non, sana, un fortísimo aplauso a don Xulio Moitas Mato, gracias. crack, artista da cociña, amigo, a pesar das vacacións. Veña. É boteito de menos, ¿eh? Xo sei. Vamos con Begoña, a ver, veña. A ver, Begoña. Bueno, Ai. a única pataca que hai Bueno. é a túa. Depois vamos a poñer encima. Gustache? Bueno, Aí vai. aí vai el chourizo. Maldita sea. Que, Espera, así, así, Ai, así ai, asenta. así para baixo, porque Así así asenta. sabe Chourizo más. E agora rebozado, é un a pouquiño de pataca. salsiña do ovo frito. Mayonesa de ovo fritío, Sí. Así. E agora para rematar un chisquiño de pimentón así. Bueno, se alguén non viu, pero escoitou como facía a mayonesa, poderelo ver, perdón, en agalega.gal, en A Voltas co Prato, ali, vale? No noso apartado dos programas vai estar pendurada a receita, incluída a mayonesa, Igual ata lle quitamos o son. O vaso batedor. Mira que sodes, Bueno, vamos a dar un aplauso tamén que merece a Begoña Vázquez. Gracias. É unha fenómena, Vamos probar, Toñita. Veña, por favor. Toñita aí á dereita, no cabeceiro da mesa, e recordamoslle á xente da casa a pregunta de concurso por 50 euros que sabe moi ben, Toñita. Atención, vamos alá. Qué bonitos, Bego. Con que acompaña Xulio Mato o seu chourizo? Migas. Migas. 664-4834-19. Chamade, 50 euriños en xogo e cando queiras, Un pouco. Toñita, xa podes ir probando, podes, como dicía Xulio Mato, rachar ese... Uf! Qué rico. Bueno. Home, ovos da casa, Ahora é cando non boto de menos Italia, ves? Home, que barbatar. Ahora sí que non boto de menos a Italia. Imos ir a Vila Santar, Constantino, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Muy bien, muy bien. Fai frío por Vila Santar ou non? Faiche moito. Chove moito, fai moito frío. No, ten, sí, no. Está chovendo, eu creo que en toda Galicia, Home, que levamos... No. doradas. Oxe lim pode ser que o Xilere que é o sitio onde máis está chovendo de todo o De todo o mundo. mundo, De sí, todo sí. o mundo, De todo o mundo, Sí, sí. Isto que fago, parto ou probo así. Eso, colle. Ti, collo, dale. Bueno, Constantino, por 50 euriños, dime que cociña Xulio co chourizo. Cuidado, Miga. cuidado. Moi ben, un aplauso, 50 euriños que van para Vila Santar. Para Constantino. Gracias. Antes de marchar, Levar o monte. Constantino, dinos cal das dúas receitas che gusta a ti máis.
Bueno, pues as dúas se ven ben, pero me gusta a de Julio. A de Julio, Armigas, Armigas, 50 euros te deron, Armigas. Armigas. Pero ten tino porque o chourizo de Begoña te ven pegando fuerte, Sí, Pega forte, forte. para levar, por aí está, maravilla. Sí, hai que probarlo. Bueno, un bico grande, gracias por chamar. Gracias. Hasta loguiño, chao. Un bico para a xente de Vila Santa. Imos alá, Toñita de Begondo xe aprobou, así que chegou un momento de verdade, Toñita. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Que difícil, están os dous moi ben. Pero... Vou-me quedar co de Begoña. Begoña Vázquez! ¡Claro, Begoña! Señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa hora galega e as 10 a penaltis na Radio Galega. Un bico grande. Hasta mañá. La otra apanao, una esquizaro y la otra asao, una sentada y la otra asparao, una costara y la otra de lado. Pero quieren chorizo, la chica quiere chorizo.